A Subdelegación do Goberno na Coruña e o Concello de Rianxo planifican o dispositivo de seguridade para as principais citas festivas do verán. A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, presidiu esta mañá unha nova xunta local da seguridade xunto ao alcalde de Rianxo, Adolfo Muñoz, co obxectivo de poñer en común os operativos e conseguir a máxima coordinación nas próximas citas festivas desta localidade da comarca do Barbanza. Tamén participaron no encontro responsables da Garda Civil e da Policía Local. Abordar un pouco o dispositivo de seguridade que vamos a establecer en torno ás festas que se van a producir nas próximas datas, tal e como venimos facendo ao longo de toda a provincia, posto que pois estamos nun ano certamente particular, no sentido de que estamos recuperando as festas despois de 2 anos de parón. As previsións que temos e que ademais se están confirmando nas que xa se teñen celebrado é que a afluencia de público é moi numerosa. Entón, nese sentido, estamos extremando os dispositivos a poñer en marcha en colaboración coas policías locales para garantir que a xente poda disfrutar destas festas, como non pode ser de outra maneira, pero intentando garantir a seguridade para todos os veciños e as veciñas. O alcalde de Rianxo destacou o baixo índice de criminalidade do Concello de Rianxo, que se mantén por debaixo da media. No Concello de Rianxo, os datos que sempre manexan os medios de seguridade, que somos un concello pacífico e con uns índices de criminalidade moi por debaixo das medias e sempre un pouco dentro do que é en xeral a nosa provincia. O motivo hoxe principal, e agradezo a presenza tanto da delegada, da subdelegada do Goberno, como tamén dos distintos medios de seguridade, Guardia Civil, Policía Local, porque efectivamente hai unha festa un pouco especial, como é a celebración da Guadalupe, que congrega milleiros de persoas ao longo de toda a festa e especialmente en determinados momentos moi clave. Efectivamente, todo o que poidamos facer para anticiparnos a posíveis as situacións normais que se dan na festa, é evidente o que se quere facer con esta xunta. Na reunión, os asistentes subliñaron que son festas que van a aumentar o número de visitantes, o tráfico e, por tanto, as medidas de seguridade para todos e todas. Doutra banda, a subdelegado e o alcalde anunciaron que se redobrarán os esforzos para loitar contra as agresións machistas. Respecto a isto, Rivas destacou a colaboración do Concello para activar os denominados puntos violetas nas principais datas nos que se ofrecerá información para saber como actuar ante un caso de violencia contra a muller.